Eu comecei de moi cativo, era o único rapaz na miña escola, cambiei varias veces e seguía sendo o único rapaz. En Madrid, como moito, éramos dous ou tres, pero eu sempre lembraba eses momentos de xogar con estes xoguetes e imaginarme nun escenario, e foi o que me deu a forza para loitar e conseguir cumplir o meu soño.